veñen da ría. Respecto a esta sección, hai un 100% de existencia de produtos galegos. E na anterior de aceites, que esquecime de resolver a dúda, hai un 70% de 68,3 aproximado foráneos e un 30 galegos. En canto a salsas, volvemos á mesma historia. Non son nada partidario deste tipo de produtos, pero sí que a miña nai os utiliza. A que utiliza ela, en particular, son dúas marcas chamadas Hellmann's e Tommy. Inda así, son dúas marcas foráneas e contamos cun 100% de foraneidade nesta sección, pero tampouco existen alternativas a este tipo de produtos e que considero mellor, que canta menos venta destes produtos mellor, porque é un produto moi... as salsas en sí son moi dañinas para a saúde. Por último, pasamos a bebidas. Non amosei moitos produtos por diversas razóns. Non hai agora mesmo na casa, porque a miña nai a estas alturas da semana, xoves, non ten, xa hemos rematado moitas cousas a semana, tal, pero sí que conto, neste caso, ca auga por excelencia na miña casa, ca Cabriloa, que é unha marca galega por excelencia e que é moi representativa da nosa aldea, que é Verín, porque Cabriloa está nas aforas da vila. Inda así, hai moitos derivados de auga, como son sousas, mondariz. Seguindo, tamén atopamos na miña casa viño e cervexa. Obviamente non consumidos por min, porque non destacan na miña persoa a necesidade de consumir este tipo de produtos, pero sí que a miña nai os utiliza. Destacan Estrella Galicia, que é unha marca galega, Viño Terras do Gargalo, que é a marca do meu padriño, neste caso Roberto Veriño, que é un home que ten, ademais dunha empresa de confección e moda, unha empresa de viños. Hai derivadas destes produtos? Si. Na cervexa atopamos a marca Áncora de viño, por exemplo, Viña Costeira, creo recordar que se chamaba Bouza do Rei. Neste caso, en bebidas, contamos cun 100% de produtos galegos. Realmente creo que, non por min, pero a cervexa en Galicia e o viño e a auga é dos produtos que máis representan, por así dicilo, Galicia e o viño e a cervexa España. Por lo tanto, creo que neste caso Galicia é unha potencia moi desarrollada neste país, o que realmente me fai sentir orgulloso de Galicia e polos consumidores que non me incluo neles. E así, como ao final, quero concluir con que na miña casa, a pesar de a miña nai ser unha inmigrante procedente de Suiza, a pesar de ter moitos familiares galegos, e eu de haber nacido tamén ali, considero que a integración ou xente que chega a... non xa levamos anos, pero xente que chega nova a Galicia de, por exemplo, Suiza, Alemania, considero que se integra moi rapidamente na cultura e que moi rapidamente acceden aos produtos galegos e non os evitan como poderíamos pensar, porque terían menos prestixio ou... Realmente demostrei un pouco que non existe ese prexuízo e que, por exemplo, dous familiares, que son nai e fillo, conviven con moitos produtos galegos e a verdade é que eso está moi ben. É unha forma de apoiar o comercio local. E, bueno, así concluo o vídeo. Espero que non haxa sido moi longo. Sei que non houbo moita edición, non controlo deste tipo de edicións en vídeos, pero espero que haxa sido ameno. Saúdos.